representante da comarca de Taberos Terra de Montes e ademais como alcalde da Estrada, pois o primeiro que quero dicir é que estas dúas comarcas están chamadas a convivir e a facer moitas cousas xuntas, non? Eu creo que se están abrindo varios debates. Somos un equipo, creo que de xente xoven, pero que levamos uns anos en isto, e que intentamos equivocarnos o menos posible, contribuir de maneira decidida a darlle a esta comarca o que se merece, e creo que se dixeron ademais cousas moi importantes esta mañán aquí, non? Con absoluta naturalidade, como digo, como sempre. Están pasando diariamente sobre unos 20 niños por la carpa, divirtiéndose, pasándolo bien. Colaboraron con nosotros hasta ahora Cáritas, Cruz Roja. Na mañá do día de Nadal, 25 de decembro, preto dunha vintena de persoas acudiron á convocatoria da Asociación Cultural A Fervence do Zande para celebrar o Nadal andando e falando. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.